A proposta de orzamentos presentados pola Xunta de Galiza supón, sin lugar a dúbidas, un golpe importante ao ensino público, ao mesmo tempo que supón un recorte do que son as retribucións de todos os empregados e empregadas públicas de Galiza. O profesorado galego verá reducido non só o seu salario un 5% en relación ao salario que lle corresponde, senón que mesmamente se verá incrementada esa reducción na práctica, xa que o IPC interanual supón o 2,1%. Estamos a falar, polo tanto, que o salario dun profesor ou profesor galego vai estar depreciado nun 7,1% en relación ás retribucións que lle correspondía. Pero isto hai que engadir que tamén se lle vai a reducir as súas pagas extras nun a porcentaxe maior do 30%, pero por primeira vez, e isto é sumamente importante, xa que supón eso un golpe ao ensino público, por primeira vez aplícase ao ensino a limitación da taxa de reposición de efectivos. Cando decimos da reposición de efectivos estamos a falar de, evidentemente, do que é cubrir aquelas vacantes que existen no ensino, neste caso concreto, e que, polo tanto, tiñen que sair a oferta de emprego público. Temos que dicir que estamos ante unha proposta que, por primeira vez, no ámbito do ensino, se pretende reducir a oferta pública de emprego ou mesmamente a non convocala, xa que se limita a un 10% de efectivos esa posibilidade. E dicimos que é a primeira vez na historia que se aplica a limitación da taxa de reposición ao 10% aos empregados do ámbito do ensino, xa que estas limitacións nos últimos orzamentos aplicaron, si é certo, ao resto da administración en distintos ámbitos, pero non así no ámbito da sanidade e no ámbito do ensino. As consecuencias disto son claras. Primeira, vai a supor un recorte importante dos cadros de persoal nos centros, vai a supor reagrupamentos mesmamente de unidades, vai a supor un maior número de alumnos por aula e vai a supor mesmamente unha incentivación indirecta do ensino privado concertado. Ante isto, pois, baixo ningún concepto podemos quedar parados, xa que tamén vai a ter unha consecuencia de precarizar aínda máis o traballo dos interinos e interinas, na medida en que, en lugar de facilitar o que é o acceso ao funcionariado deste colectivo, vai no limitar e mesmamente tamén vai a limitar a ampliación dos cadros de personal, como decías, no ámbito do ensino. Nos, ante esta gravedade destas dúas cuestións, primeiro, recorte dos nosos salarios, reducción do que van ser os cadros de personal nos centros, imposibilidade real de que haxa oferta de emprego público para o ano 2011, imos levar a cabo o conxunto da Confederación Intersindical Galega, de toda a central sindical, pois unha serie de mobilizacións nas cales tamén hai que encadrar unha mobilización día 3 de delegados e delegadas diante do Parlamento galego, xa que estamos ante uns orzamentos que son antisociais, uns orzamentos que van claramente en contra dos servicios públicos e uns orzamentos que son totalmente injustificáveis e totalmente inaceptables na medida que continúan recortándonos pois o salario aos empregados e empregadas públicas cando somos, en todos os casos, unhas vítimas desta crise económica e non, evidentemente, os seus causantes.